O Consello de Administración de Solo Empresarial do Atlántico, que xestiona o Parque Empresarial de Té, en Rianxo, vende a aprobar a adxudicación de 6 novas parcelas neste polígono, cunha superficie total de preto dos 45.000 metros cadrados. A compra do terreo no Parque Empresarial Rianxeiro realizou unha empresa de acuicultura Stolzy Farm, por un importe de 2,9 millóns de euros. A operación da que xa se informou ao Concello supón a adxudicación de máis do 20% do solo neto do polígono, no que a día de hoxe tan só quedan dispoñibles xa 7 parcelas, superando unha ocupación do 86%. O proceso de compra de Stolzy Farm súmase á adxudicación de outras 3 parcelas máis neste parque empresarial, pendentes aínda da correspondente sinatura ante notario, que foron adquiridas por 3 empresas diferentes, vinculadas tamén ao sector pesqueiro, á maquinaria industrial e á reciclaxe, das que aínda non trascendeu o seu nome.